Son da Alma é un proxecto que tiña pensado facer xa fai tempo, pois o fun madurando. Era algo que eu tiña en mente facer xa dende fai moitos anos, dende neno. Eu hei de vencer o mal parecer que dices de mí. Son da Alma significa un pouco os sons que a un lle gustan, os sons que un ten na súa alma, o noso son das nosas músicas, da nosa terra, do meu país, de Galicia. Esta pequena fusión que eu intentei facer entre o que é a percusión cubana, a nosa percusión, e, bueno, pois con ese estilo que a min sempre me gustou xa dende neno. Por esa muller, si che din morena, que eu non che conven. Era un cativo e xa me poñía como estou agora sentado no palco das orquestas e ali, pois, bueno, pois eu xa alucinaba con aqueles ritmos caribeños que non eran nosos e a mí aquela música sempre me gustou muitísimo. Entonces, esa é unha cousa que sempre foi quedando dentro de mí, non? Eu non che vou a pedir. Eu son unha persoa bastante inquieta, non? Musicalmente falando. Me gusta todo tipo de estilos, non? Aqueles primeiros sons, aquelas primeiras probas que eu empecé a facer cos anteriores arranxistas, non? Con Ezequiel e con Juan de Dios, hasta aqueles metros eran uns arranxos precisamente da Peneira, que foi un dos temas que máis me gustou do disco anterior. Cando eu escoitei aqueles arranxos foi cando iniciei aquel cambio, non? E logo con este igual, miraba que necesitaba tamén pegarlle outro cambio e facer algo que me gustase, algo que me enchese e algo que fora xa tamén un pouquiño distinto ao anterior. Entonces intentei facer un disco moito máis acústico, moito máis natural e de feito aí está, non? É un disco que a xente se sorprenderá porque parece que o disco ten un volumen enorme de instrumentación e pois está feito pois prácticamente con 5 ou 6 instrumentos, é dicir, que todo un set de percusión, non? Pero logo pois eso, está pois o contrabaixo, está o acordeón e moi pouca instrumentación máis e o disco sona enorme, sencillo pero grande. Os que che decían que non debías achegarte a mí. As letras van con esa retranca, con esa picaresca nosa. Non podemos deixar de ser quen somos, non? Dicir que somos galegos e temos esa retranca dentro e sempre estamos co tema do amor, da muller, do home. A froita madura se acaerá. Estamos nun momento bastante triste, hai unha tristura tremenda na xente por o gran problema desta crisis que nos está agobiando a todos e eu penso que este que é un momento efectivamente para bueno, entre todos os que poidamos aportar un pouquiño de ledicia, un pouquiño de amor, de que a xente pois se distraia un pouco. A min precisamente este disco me liberou tremendamente de moitísima tristura que eu tiña. Este disco me sacou desa tristura terrible que neste momento estábamos padecendo. Eu penso que intentei sempre, pouquiño a pouco, pois intentei ir evolucionando, sobre todo na parte rítmica, que é unha parte que a mí me gusta cuidar moito. A min as cidades me agobian, eu dixen sempre que tan pronto se montara o primeiro estudio de grabación na miña terra non volvería a pisar máis Madrid nin Londres nin ninguna outra cidade. Eu son moi feliz aquí na miña terriña, comendo as miñas souviñas da ría e me sinto moi feliz na miña terra, moi feliz. Se caerá.